Saúdos, sexan benvidas e benvidos á información en Estrada Televisión neste martes, marcado basicamente por unha nova, e é que xa é unha realidade unha obra que levábamos anos agardando na Estrada. Falamos desa traída de augas dende o Umia. Hoxe, o conselleiro de Medio Ambiente, Agustín Hernández, inauguraba o que é definitivamente un abastecemento, esperemos que posible, bo e ademais máis barato para a Estrada de Auga. E, polo tanto, unha obra que, repito, estaba longamente agardada e que tamén tivo un detalle anecdótico, ou dous. Por un lado, a inauguración corría a cargo, como dicía, do conselleiro, pero quenes descubrían a placa conmemorativa foron o ex-alcalde da Estrada, Ramón Campos, e o ex-diputado autonómico tamén do Partido Popular, Jesús Palmou, dúas das persoas que fai xa bastantes anos comenzaban a traballar por esa obra que hoxe foi unha realidade. A outra anécdota era que no acto non estivo ni un só membro da oposición municipal estradense. Por outro lado, tamén hoxe é día marcado por outras novas que a partir de agora les ofrecemos en titulares. O proxecto para a Estrada está precisamente que se poida dispor do plan xeral no prazo máis breve posible. Me consta que estivo reunido coa Secretaría Xeral do Ordenación do Territorio e Urbanismo. Temos previsto celebrar unha xuntanza nos vindeiros días para seguir avanzando no traballo conxunto. O que podo dicir é que o Concello vai ter total a colaboración da Consellería para que o plan xeral da Estrada poda estar no mínimo prazo posible. A inversión consiste na compra dunha nova máquina para mellorar a productividade, que xunto ás existentes aumenta a produción de pan, pois debido ao aumento da demanda, estas quedanse moi xustas na fabricación. Non se trata da sustitución dun existente. A máquina pesadora divisora para poder pesar e cortar o pan en distintos pesos e formas. O Diario Oficial de Galicia ven de publicar a resolución da Academia Galega de Seguridade Pública para que se convoca un curso sobre conducción de vehículos todoterreo que ten como objetivo dotar ao persoal do Sistema Integrado de Protección Civil e Emerxencias de Galicia da formación necesaria para Pastelería Mimela, pasteleiros na Estrada dende hai 20 anos. Pastelería Mimela ofréceche especialidade en chupitos de mousse e pulpas de froitas. Produtos elaborados de xeito artesán, sen aditivos e sen conservantes. Ven e proba a gran variedade de tartas e doces como o bolo rei e os caprichos estradenses ou a tarta bomba. Xeados italianos, artesáns e de Häagen-Dazs. Facemos pinchos e tartas para todo tipo de cerimonias. Pastelería Mimela, a súa pastelería de confianza. A obra é xa unha realidade. Dende hoxe está en funcionamento a traída de auga dende o río Umia á Estrada. Esta mañá, ás 12, en Ribela, facíase a inauguración, o descubrimento da placa. Unha placa que, como lles decía, nada máis arrancar este informativo, descubría o exalcalde da Estrada, Ramón Campos, e o exdiputado autonómico, Jesús Palmou. Este era o momento. Nós estamos na chegada. Estamos aquí Venga, Precisamente,
cos dous protagonistas falábamos logo de descubrir a placa. Lembramos o tempo que se levou agardando, e valga a redundancia, por esa chegada da auga do río Umia á estrada. Hoxe quedou oficialmente inaugurada pois esta xa realidade como é a traída de auga dentro do río Umia á estrada, pero as dúas persoas encargadas de precisamente dar ese acto ou firmar ese acto que é o descubrimento da placa están aquí ao meu lado. Son Jesús Palmou e tamén o exalcalde da estrada Ramón Campos. Imos rapidamente, posto que xa se estaban a marchar as autoridades. Jesús, bueno, unha obra largamente agardada, pero por fin sí se pudo descubrir, e ademais vostede descubriu a placa xunto co alcalde, co exalcalde. Bueno, efectivamente, unha obra importante, moi importante para a estrada, unha obra na que Ramón puxe todo o empeño, eu daquelas conselleiro, como é lóxico, axudei en todo o que puden, e os dous recordamos o primeiro encontro que tuvemos co conselleiro de Medio Ambiente, Xosé Manuel Barreiro, donde lle pedimos que nos botaron a mau para esta obra. Bueno, daquelas se cadra non había tantos problemas económicos, pero tamén había problemas económicos. El finalmente pois dou unha palabra e cumpriuna, firmamos o convenio e hoxe esta obra inaugúrase. Por suposto, para min foi un honor estar con Ramón descubrindo esta placa. E lóxicamente foi o que pensou, o que tuvo esta idea, e a partir de aí pois o empeño de todos fixo posible que sea unha realidade. Unha obra que ademais nace incluso con moita anterioridade. Vostede recordaba tamén cando sacaba precisamente esta obra, a idea da obra, que xa o señor Blanco, exalcalde da estrada, tamén quería traer esta auga dentro da estrada. Finalmente chegou Ramón Campos. Eu, sendo primer tenente alcalde nos 70 moitos con Mario Blanco, un alcalde que lle quixe moito como persona e como alcalde, foi o artífice de pedir xa a autorización á Confederación Hidrográfica do Umia, que daquela dependía de Oviedo. Tiñamos a autorización, tiñamos todo, o que non tiñamos era cartos. Entonces, aquilo quedou nos grabado. Depois, cando cheguei á alcaldía, que a gran axuda, porque sin a axuda de Jesús Palmou non houbera sido nada este tema, pois hemos logrado que se fixera esta obra, que debeu haber ido máis arriba, onde está o inicio da presa. Pois sí, porque ganábamos a altura, e entonces as parroquias todas ganaban para poder ter o servicio. Pero aí está, a estrada gana en calidade e en aforro de enerxía eléctrica, porque o bombeo que hai aquí é pequeno, non ten importancia. O protagonismo político corría, lóxicamente, a cargo da Xunta de Galicia e do Concello da Estrada. Dende a Xunta de Galicia, o conselleiro de Medio Ambiente, Agustín Hernández, era o encargado de dar o pistoletazo de saída oficial a traída de auga do Umia, e logo falaba coa prensa. O motivo da visita de hoxe ao Concello da Estrada é para comprobar o funcionamento e inaugurar formalmente as novas instalacións de abastecimento a este Concello que acaba de rematar a Xunta de Galicia, un investimento de máis de 3 millóns de euros para mellorar o abastecemento, precisamente nun momento onde, como todo o mundo sabe, Galicia está vivindo unha situación complicada no meteorolóxico. Estamos executando neste caso en colaboración co Concello da Estrada, non solamente porque puxera a disposición os terreos, sino porque tamén contribúe con unha porcentaxe do investimento á execución destas instalacións que van supoñer unha millora sustancial no rendimiento eléctrico, posto que se está a diminuir os metros de bombeo e, polo tanto, vai mellorar ao funcionamento, vai ter máis garantía este Concello con un novo depósito de 4.500 metros cúbicos e 50 litros por segundo de auga captada no río Umia, que vai permitir non solamente incrementar a garantía de o que é o casco urbano, sino tamén dar a posibilidade de que determinados núcleos deste Concello poidan suministrarse dende estas instalacións. Por lo tanto, é un día importante para a Estrada e é un día onde non solamente temos que reflectir ese compromiso da Consellería coa millora dos abastecementos en concellos do noso territorio, sino tamén para aproveitar para seguir reclamando e solicitando aos cidadáns un consumo responsable, que non fagan mal uso do recurso, posto que, insisto, estamos a vivir unha situación complicada e, polo tanto, cada metro cúbico é un tesoro que temos que cuidar e que temos que manter. Pois, de acordo coas informacións que eu teño, precisamente dentro dese espírito de colaboración, o Concello fixo un gran traballo no que é a
acadar a disponibilidade da enerxía eléctrica necesaria para que esta instalación poidera funcionar. Tamén a Consellería de Economía e Industria, a Delegación Territorial fixo un gran traballo. Creo que nun prazo moi rápido se acadou precisamente que se tivera ese suministro eléctrico. Por tanto, agora mesmo está funcionando, estas instalacións están en pleno funcionamento. Dentro do contrato, precisamente unha das melloras que tivo, pois que están recollidas no contrato é que a empresa vai a manter estas instalacións durante 48 meses e, polo tanto, neste momento está xa funcionando e, polo tanto, está a disposición este recurso que dá máis garantía e que, ademais, dá máis calidade coa actualmente dispoñía o Concello da Estrada. Por tanto, xa están funcionando. Respecto a outro tema, unha infraestructura que era vital para a estrada, que é o segundo tramo da autovía, en que punto se atopa agora? Como saben vostedes, tiñamos un compromiso que mantemos en relación coa prolongación da autovía que vai dende Santiago ata neste momento a Ramallosa e que vai continuar ata a Estrada. É un expediente que nos atopamos cun certo retraso cando chegamos ao goberno no ano 2009. Impulsamos a redacción do proxecto. O proxecto está neste momento, como saben, redactado. Se fixo a información pública do trazado no mes de xuño, rematou o día 9 de xuño. Neste momento estamos analizando as alegacións. Dentro deste mesmo ano procederemos á aprobación definitiva do trazado para seguir coa tramitación. Por tanto, é unha actuación que vai polo bo camiño e que vai de acordo coa planificación de calquera actuación de infraestructura, neste caso de unha infraestructura de esa envergadura como é unha nova autovía de aproximadamente 90 millóns de euros de investimento que, insisto, imos a contar co proxecto de trazado aprobado definitivamente antes de que remate este ano. Pois mire, a partir desa aprobación definitiva, o seguinte paso son as expropiacións. Lóxicamente, nese aspecto estamos sometidos e imos a analizar esa cuestión dentro do que son os orzamentos para o vindeiro ano. Por lo tanto, a partir do mes de outubro, donde teremos esas cifras definitivas de disponibilidade orzamentaria, non solamente do vindeiro ano 2012, sino dos seguintes, poderemos programar a actuación en función dese factor que é a disponibilidade orzamentaria. Insisto, unha actuación que ten plurianualidades e que, por tanto, temos que analizar dentro dese escenario global dos orzamentos da Xunta de Galicia para os vindeiros anos. Hai vontade de diseñar este presuposto para... Nos temos toda a vontade do mundo. Insisto, a autovía Santiago a Estrada é unha actuación que ten impulsado este goberno, que está na nosa planificación e, polo tanto, existe total vontade para que sexa unha realidade. Hoxe está o ministro de Fomento aquí en Galicia, facendo esta viaxe de todo o Santiago de Ourense, en Equilibrio. A dicir ustedes que van a asistir a unha tardanza Bueno, non é unha tardanza, é simplemente o reconhecimento dun feito. Nos tiñamos noticia desta viaxe para supervisar as obras da alta velocidade, unha visita máis do señor ministro hoxe. Tiñamos esa noticia a través dos medios de comunicación, sabíamos que o tren híbrido estaba aquí en Galicia. O que non tiñamos era ninguna invitación ata onte ás 18:44 da tarde. Creo que é unha mínima demostración de respeto a calquera persoa que, se tes intención de organizar calquer tipo de acto, o lóxico é facer unha previsión un mínimo de tempo. Lóxicamente, eu teño unha axenda, teño, por exemplo, programado desde fai días esta inauguración e, polo tanto, creo que se produce esa invitación con menos de 12 horas do inicio da mesma, pois, lóxicamente, nos non podemos asistir. O cal non quere decir que teñamos vontade de rachar o pacto do Obradoiro nin de romper ningún tipo de relación co Ministerio. O único que decimos é que, lóxicamente, non se pode improvisar desa forma. Insisto, creo que a visita estaba programada desde fai moitísimo tempo. Parece ser que tiveron un fallo de comunicación no protocolo, según nos dixeron tamén onte pola tarde, pero en todo caso simplemente decir que o feito incuestionable é que a invitación chegou á Consellería ás 18:44 de onte e nos consta que
que, por exemplo, a Diputación de Ourense tiña a comunicación desa visita con anterioridade e nos consta que a visita estaba programada con anterioridade, por lo tanto non temos nada máis que decir. É imposible estar en dous sitios a vez, por lo tanto eu tiña unha axenda e pareceme que o respetuoso e o educado coa xente que tiña a previsión de que eu estaba hoxe aquí e que eu estivera aquí e non modificara isto como consecuencia de unha improvisación do Ministerio. A máxima colaboración co Concello para sacar adiante o plan xeral. Me consta que o alcalde dentro do seu proxecto para a estrada está precisamente que se poida dispor do plan xeral no prazo máis breve posible. Me consta que estivo reunido coa Secretaría Xeral do Territorio e Urbanismo. Temos previsto celebrar unha xuntanza nos vindeiros días para seguir avanzando no traballo conxunto. O que podo dicir é que o Concello vai ter total a colaboración da Consellería para que o plan xeral da estrada poda estar no mínimo prazo posible, porque na estrada en calquera concello que poida visitar sempre digo o mesmo: un concello sin plan xeral é un concello sin futuro, e nós queremos que a estrada teña futuro. Por lo tanto, estou seguro que o actual alcalde da estrada vai acadar ese objetivo de que se poida aprobar no prazo máis breve posible o plan xeral. Por lo tanto, total colaboración, intentar acurtar os prazos e máximo consenso a todos os niveis para que poida ser unha realidade o plan xeral. E, por suposto, o alcalde da estrada que quería, evidentemente, congratularse da xa, por fin, obra feita e concluída. Agarda agora o plan xeral de ordenación municipal e tiña lembranza para todos os alcaldes que traballaron na traída de auga do Umia. Por certo, que tamén lle preguntábamos ao alcalde da estrada por que non estaba a oposición municipal. Él, obviamente, non o sabía. Hoxe, dous puntos de referencia. Evidentemente, a inauguración da traída de auga do Umia é agradadísima e, por outro lado, ese paso adiante tamén en canto ás palabras do propio conselleiro sobre o plan xeral. Pois sí, creo que o primeiro que hai que destacar é o que pon precisamente esa placa, non? O agradecemento a todas as persoas que fixeron posible esta obra. Eu creo que desde Mario Blanco, nos anos 60, 40 anos ou 50 anos despois somos capaces de poñer en marcha esta gran infraestructura. A primeira lectura é que eu espero que non todas as infraestructuras non leven tanto tempo desde que pensamos ou sabemos que son necesarias hasta que se executan, non? Outro aspecto é, bueno, pues, o detalle, o recoñecemento que hoxe se tivo con Jesús Palmou e Ramón Campos como verdadeiros impulsores deste proxecto no ano 2003, donde se dou un avance importante en este proxecto. Botar en falta a presencia de José Antonio Dono, porque eu creo que tamén hai outra persona que tuvo o seu papel nestes últimos 4 anos, e desde logo, pues, desde que nós estamos no goberno estes 3 meses, un traballo intensísimo para que aquelas obras que aproximadamente iban a tardar 6 ou 8 meses se fixesen en 2 meses e hoxe en día isto sexa unha realidade, non? Eu creo que a administración debe de funcionar con colaboración e con cooperación. Creo que en estas grandes infraestructuras non hai política. As persoas coincidimos todos en que son grandes obras e grandes proxectos que a estrada necesita, e eu espero que este sexa un dos moitos grandes proxectos que podamos facer nestes 4 anos, non? Creo que a estrada precisa dese empuxón. Hoxe é un día moi feliz, porque detrás desto pues, hai 50 anos de ilusións, de traballos, de a veces decepcións, non? De moitas persoas que quixeron ver e facer realidade esta obra, e hoxe pues, temos o gran privilexio, o gran placer de poder estar aquí e poder decirle a todos os veciños da estrada que terán unha gran infraestructura de saneamento, que se invertiron 3 millóns de euros, que moitos veciños do rural tamén se van a poder beneficiar de traídas de agua pública, e desde logo que vai a mellorar moito a calidad de vida dos nosos veciños. E aproveitar a visita tamén, como pode ser de outra forma, para falar do plan xeral. Eu creo que unha vez dado un paso na vida e en política non se pode parar, non hai metas definitivas. Eu creo que hai que ir de etapa a etapa, non? Esta é unha etapa que se queima hoxe e hoxe mesmo xa empezamos a nova, non? Eu creo que a seguinte etapa vai a ser o plan xeral, no que no calendario de citas máis importantes nos próximos meses, pois é ese proxecto do plan xeral, que para nós agora mesmo é o máis importante que temos. Non podemos pensar en outra cousa que non sexa a súa aprobación, e aproveitar pues, a boa sintonía que hai que a Consellería, a sorte de ter un conselleiro como Agustín Hernández, moi sensible e sempre disposto a solucionar as problemáticas no noso Concello, e eu creo que esta ten que ser o ano que ven ten que ser o ano do plan xeral,
E unha vez que teñamos eso, iremos a por o seguinte proxecto, non? Que eu creo que ten que ser a autovía e algún outro proxecto como a Cidade Móvil ou Perebiondi que temos desde logo que colmatar, pero o que moito abarca pouco apreta, e eu creo que temos agora que centrar os nosos esforzos en ir dando pasos firmes e ir cumplindo esos compromisos en un mandato de 4 anos que eu espero que sea moi productivo para os estranxos. Ahora, vostede chama a atención que precisamente hoxe aquí non este ningún membro da oposición e moitísimo menos o ex-alcalde. Bueno, si se lle dou traslado a invitación, creo que é unha obra de todos, e, por lo tanto, bueno, cada un ten que tomar as súas propias decisións, non? Eu creo que aquí tiñan cabida, porque evidentemente pues, durante 4 anos eles tuveron unha parte e unha responsabilidade para xestionar esta obra e outros moitos proxectos. Eu entendo que por cortesía política deberían de haber estado e seguramente pues, tuveran cousas que aportar, pero bueno, pues non hai ninguén e esperemos que retomen. Eu creo que deberían de retomar un pouco esa vía de ter presencia en actos tan importantes como este, onde ademais temos a presencia de un conselleiro e dun delegado da Xunta de Galicia, bueno, onde sempre se poden falar de cousas que eu creo que son boas para a estrada e cando son boas para a estrada teñen que ser boas para todos. Asador Parrillada Río Liñares. A partir das 7 da mañán danse desayunos. Todos os días unha ampla carta: calamares, polvo, langostinos, carnes á brasa, chuletón, croca, churrasco, solombo de boi, entrecots. Temos 10 variedades de tortillas e ensaladas, así como empanadas e postres caseiros. Ven a celebrar os teus bautizos, comunións e todo tipo de eventos. E ademais agora dispoñemos de salón privado para comidas familiares ou reunións de empresa. Agora, por comer ou cear no Asador Parrillada Río Liñares, recibe puntos para comer gratis. Asador Parrillada Río Liñares. Unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Por eso, en Ramos e Mariño queremos ofrecerche a posibilidade de que poidas disfrutar agora e pagar a túa comodidade. En Ramos e Mariño temos as mellores marcas, os mellores prezos e ademais servizo técnico propio. Ramos e Mariño, Milar na Estrada. Cambiamos de asunto para chegarnos agora a unha subvención que chega para unha empresa local, neste caso, Panadería Cervela, unha subvención que chega dende os fondos europeos. Xa saben, o GDR aprobaba para a Panadería Cervela unha subvención para mellorar a súa fábrica de pan. A inversión consiste na compra dunha nova máquina para mellorar a productividade, que xunto ás existentes aumenta a produción de pan, pois debido ao aumento da demanda, estas quedanse moi xustas na fabricación. Non se trata da sustitución dun existente. A máquina pesadora divisora para poder pesar e cortar o pan en distintos pesos e formas. Unha formadora de barras, suplemento zócalo divisora, tolva e nós. A finalidade é aumentar a produción para darlle un mellor servizo aos consumidores finais das cuotas de mercado existentes, pois que as actuais a produción quedase curta, así como reducir costes de produción e reducir o consumo de enerxía necesario para a fabricación do produto e poder aumentar a cuota de mercado é dicir, expandirse por novos mercados. Ten un orzamento aceptado de 20.920 euros e a porcentaxe de subvención foi do 33,12%, 6.928,70 euros. Ofrecémosche un universo de posibilidades. Pero só un punto de encontro. A Estrada, Centro Comercial Aberto. ITNOR, Tecnoloxías da Información do Noroeste. Dende o Concello da Estrada, ITNOR ofrece un servizo de calidade ofrecendo servizos de hosting, deseño de programación web e servizos multimedia. Para outros servizos, como mantemento de hardware, consumibles informáticos ou mobiliario de oficina, ITNOR aconséllalle os servizos de Tisergal.
ICNOR e Disergal, profesionais das novas tecnoloxías. De novo curso na Academia Galega de Seguridade. Un curso que se oferta xa de inmediato e aquelas persoas interesadas en facelo teñen a opción de anotarse na propia Academia. O Diario Oficial de Galicia ven de publicar a resolución da Academia Galega de Seguridade Pública para que se convoca un curso sobre conducción de vehículos todoterreo que ten como objetivo dotar ao persoal do Sistema Integrado de Protección Civil e Emerxencias de Galicia da formación necesaria para o exercicio da súa función e que adquiran coñecementos teórico-prácticos para conducir con maior seguridade os vehículos todoterreos empregados na prestación do servizo público. O curso consta de 20 horas, das cales 4 son teóricas, e onde se abordarán as características técnicas do vehículo, ángulos de ataque, inclinación lateral, técnica de conducción en barro, neve, area, terreos accidentados, baixadas e subidas extremas, rescate do vehículo, protocolos de seguridade en manobras de rescate e 16 horas de práctica de condución en circuito. Así mesmo, o número de prazas ofertadas é de 20. O curso terá 5 edicións, todas no mes de novembro na sede da Academia, en horario de mañá e tarde, os 2 primeiros días e só de mañá o último día. A primeira realizarase do 2 ao 4, a segunda do 7 ao 9, a terceira do 9 ao 11, a cuarta do 14 ao 16 e a quinta do 16 ao 18. Os destinatarios do curso son o persoal profesional de servizos relacionados coa xestión de riscos e emerxencias e persoal voluntario de entidades ou organizacións públicas ou privadas que teñen como fin a protección das persoas, dos bens ou do ambiente en situación de riscos e de emerxencias, excepto persoal dos servizos de prevención e defensa contra incendios forestais, para os cales se fará posteriormente unha convocatoria específica. Este persoal forma parte do Sistema Integrado de Protección Civil e Emerxencias de Galicia. O persoal que desexe participar no curso convocado deberá cubrir o formulario de matrícula telemática na página web da AGASP, agasp.xunta.es, e terán como prazo ata o 30 de setembro de 2011. Esta labor formativa, financiada no seu 80% polo Fondo Social Europeo, pretende que se mellore a eficiencia e a capacidade de resposta ante as posibles emerxencias, así como a disminución de sinistralidade na nosa comunidade. Porque sabemos que os electrodomésticos, a telefonía e a informática son unha parte importante da túa vida, elixe Mastercadena, elixe Electrodoméstico Rei. Dispoñamos de servizo técnico propio e ademais somos distribuidores oficiais de Digital Plus. Disfruta con nós do plan renove de electrodomésticos e dunha financiación á túa medida. Visítanos nas nosas tendas da Estrada. Para todo o que precises, elixe Mastercadena, elixe Electrodoméstico Rei. A Estrada viveu esta fin de semana, o sábado, unha etapa, era a última etapa da Volta Ciclista a Galicia. Unha Volta Ciclista que pasou pola Estrada, pero que, desgraciadamente, non tivo demasiado éxito deportivo, entre outras cousas porque non estivo realmente anunciada. Foron moitos os estradenses que se sorprenderon incluso de ter o tráfico cortado en determinados momentos do día para ver pasar os esforzados da ruta. En todo caso, o valenciano Belda foi o gañador da Volta e estas son as imaxes do seu paso pola Estrada.
o tempo e os números da sorte. Continúa durante o mércores a influencia anticiclónica sobre Galicia. Deste xeito, os ceos estarán predominantemente pouco anubrados ou despexados. Agás no litoral norte onde haberá intervalos anubrados, con posibilidade de algunha precipitación feble e ocasional. As temperaturas non experimentarán cambios significativos. Os ventos soprarán do nordés, frouxos no interior e con intervalos moderados no litoral. A combinación gañadora no sorteo da Bonoloto de onte luns foi a formada polos números 16, 23, 26, 30, 36 e 45, complementario 11 e reintegro 2. E o número gañador no sorteo da 11 de onte luns foi o 43.345, 43345. Pastelería Mimela, pasteleiros na estrada dende hai 20 anos. Pastelería Mimela ofréceche especialidade en chupitos de mousse e pulpas de froitas. Produtos elaborados de xeito artesán, sen aditivos e sen conservantes. Ven e proba a gran variedade de tartas e doces como o bolo rei e os caprichos estradenses ou a tarta bomba. Xeados italianos, artesáns e de Häagen-Dazs. Facemos pinchos e tartas para todo tipo de cerimonias. Pastelería Mimela, a súa pastelería de confianza. Antes da despedida, lembramos titulares. O proxecto para a estrada está precisamente que se poida dispor do plan xeral no prazo máis breve posible. Me consta que estivo reunido coa Secretaría de Ordenación do Territorio e Urbanismo. Temos previsto celebrar unha xuntanza nos vindeiros días para seguir avanzando no traballo conxunto. O que podo decir é que o Concello vai ter total a colaboración da Consellería para que o plan xeral da estrada poda estar no mínimo prazo posible. A inversión consiste na compra dunha nova máquina para mellorar a productividade, que xunto ás existentes aumenta a produción de pan, pois debido ao aumento da demanda, estas quedanse moi xustas na fabricación. Non se trata da sustitución dunha existente. A máquina pesadora divisora para poder pesar e cortar o pan en distintos pesos e formas. Unha forma... O Diario Oficial de Galicia ven de publicar a resolución da Academia Galega de Seguridade Pública para que se convoca un curso sobre conducción de vehículos todoterreo que ten como objetivo dotar ao persoal do Sistema Integrado de Protección Civil e Emerxencias de Galicia da formación necesaria para o Pastelería Mimela, pasteleiros na estrada dende hai 20 anos. Pastelería Mimela ofréceche especialidade en chupitos de mousse e pulpas de froitas. Produtos elaborados de xeito artesán, sen aditivos e sen conservantes. Ven e proba a gran variedade de tartas e doces como o bolo rei e os caprichos estradenses ou a tarta bomba. Xeados italianos, artesáns e de Häagen-Dazs. Facemos pinchos e tartas para todo tipo de cerimonias. Pastelería Mimela, a súa pastelería de confianza. E máis nada xa, señores, por hoxe, punto de final este tempo de información aquí en Estrada Televisión. Xa saben que só dende internet na nosa página web www.estrada.televisión teñen estas e todas as nosas noticias. Poden vostedes, evidentemente, atopar esa información a carta como e cando queiran. Pola nosa conta será ata mañá. Saúdos, de verdade, moitas gracias por seguirnos, aínda con todos os atrancos que a técnica e as ordenanzas televisivas nos poñen en riba da mesa. Esta televisión sigue e seguirá informándolles a todos vostedes do que acontece na nosa comarca.